instantánea. Non hai fotografías máis significativas que as instantáneas. Esas que tomamos ou nos toman en tránsito, polo camiño, e que ás veces veñen acompañadas dun barrido que acentúa o seu pretérito imperfecto. Hoxe, para este proxecto de a literatura galega nas súas voces, levado a cabo pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, quero comezar por amosar a miña instantánea en tempo e forma. Na imaxe, unha María Xosé Lamas que vén de xubilarse a 31 de agosto da súa carreira profesional de mestra, exercida durante case 40 anos. Ilusionada coa idea de dedicar máis tempo a todo aquilo do que gusta, especialmente da escrita, co fin tamén de darlle o pulo pretendido para o que ata agora nunca dispuxo de tempo material. Así, dende o pasado estío, teño dúas obras no prelo. Un poemario infantil de buxos con palabras, coa editorial Irindo, e unha peza de teatro escrita por encarga, Un corvo en Caldaloba, que publicará o Instituto de Estudos Xeregos de Vilalba. Ambos libros son o inicio dun período de publicacións no que verán a luz obras narrativas e poéticas que estiveron moito tempo guardadas nos arquivos. Pois a esta altura só conto con 5 libros publicados individualmente e son todos poemarios, son publicados por asociacións culturais ou ben como consecuencia de premios literarios que levaban consigo a edición da obra. Estes son 4 palabras caladas, datando lembranzas, con Fausto por esta riba cima, cantigas para aprender a soñar e sonetos preposicionais. Tamén participei en moitísimas obras de carácter colectivo. Mas as circunstancias non se escollen por motivos familiares. Fico de novo un pouco adiada, ou fica de novo adiada esa andaina literaria, polo menos cun retardando. Non obstante, aínda que un tanto mirrada e cansa, estou en presenza para erguer a miña voz tamén poética ante vós, facéndovos partícipes daquelo que escribín hai tempo, pois me vou remetir solamente ao publicado até o momento. Entón, quero comezar por o primeiro poema do primeiro libro editado, cando tiña máis 30 anos menos. Titulas aniversario. 22 mares con abraiante ruxir berrándome, bella. Eu, sen aquelarme, xurde cega, cargando co seu peso. 22 soles lanzándome os seus rayos a queimarroupa, cinza. Eu queda, acougada, rendida de cansancio, silandeira e soa. 22 ventos zoando ao meu arredor, berrándome morta. Eu, impasible, bella. Eu inmóvil, cinza. Eu adormecida, morta. 22 gaivotas voando sobre min, fortemente chiando, fuxe. Eu agarrando que sexan 23. Seguidamente, continuo co libro datando lembranzas. É un poema moi raro, daqueles que escribía directamente de vez en cando. Tamén xa hai ben tempo. Titúlase Zoom, liñas. Liñas, só liñas de desculpa. A sombra que o vidro reflete e agocha pícaros sorrisos e roces na roupa. Liñas, de paralelos corpos tinguidos de rosa que en breves distancias por intres se atopan e prácidos menten e a metira gozan. Liñas que se cruzan, que con rubor senten as mans que as sustentan e as mans que as trazan. Liñas de esencias caladas que os seus seos alentan en segredo, abrazan latexos ocultos que o pudor aumenta. Liñas sin remate, liñas con fronteiras, liñas
Acaso perdidas, mortas en combate, acaso dormidas con sonos cobardes, acaso somentes a soñar expertas, liñas, nada máis que liñas pechadas e abertas. Podemos seguir o ronsel que deixan e abandonarnos a unha marcha lenta que derrube os medos e amas as barreiras? Se, tan só son liñas, liñas de desexo. Seguindo, a seguinte obra que é con Fausto por esta riba cima. O poema titúlase Por esta vida a cima. Está introducido por un breve anaco dunha das cancións de Fausto. Di, por este río a cima deixando para atrás a cóncava funda da casa do fumo, cheguei perto do soño flutando nas aguas. Por esta vida acima, esquecida de infortunados tempos, arribo cara a dita dos soños e os desexos vogando sobre as augas comprocida. Por esta vida acima, escoitando de novo eses arpexos de notas invertidas en acordes tan doces como rexos, fico restablecida. Por esta vida, río de mel de ourego e fel luída, onde as estrelas espallan dende o ceo pan de canela e a luz da lúa adoza co seu veo a noite escura. Por esta vida acima, compartindo os meus átomos co vento e a memoria detida nestes mastros poirentos, agardo na marea adormecida. Por esta vida acima, coas velas ondeantes en concerto sobre as táboas raídas, como os meus sentimentos permanezo na calma diluída. Por esta vida de barcos enfeitados con velas fitas, con adobíos de brillos espumados dun mar de trigo e con bandeiras de nubeiros moi claros e lenesteas. Por esta vida acima, soltando as amarras do ferruxento dique que a retiña. Núa, sen argumentos, navego xa sen medo á marexía. Por esta vida acima, partillando o pan bello e valorento con quen vai de partida na viaxe do tempo, remo a fin por este río acima. O primeiro poemario infantil, Cantigas para aprender a soñar, que para min ten algo moi especial, pois é un dos últimos prólogos que fixo Xosé Neira Vilas no 2013, xa que foi gañador do Premio Arume de Poesía. Un poema pequeniño que se corresponde pois, coa división do día, pero coa división infantil do día, porque é un poemario infantil. Titúlase Entre lusco e fusco, a cama lixeira. O día está rematado e a noite, a espertar, dende a fiestra do meu cuarto, vese xa a lúa asomar. No horizonte lonxico, adormece o sol morniño polos nubeiros tapado como se fose un meniño. No xardín dormen as flores moi recollidas e quedas, agochando as súas cores entre milleiros de herbas. Os paxaros xa non chían e nos niños moi calados esperan que chegue o día para ledos espertarnos. A cama por min agarda cos brazos de lenzo abertos e a brandiña almofada tamén agarda en silencio que nela os cabelos pouse para acaricialos tenra mentras o meu machín boe por entre as máxicas letras dun libro que ficará comigo nun intre inerte cando as meniñas xa cansas entre as pálpebras se pechen. Finalmente, do libro de Sonetos Preposicionais, que é do 2011, Soneto da Eterna Amizade. Ameceu todo branco, a xanela cubriu canto existía,
telladas, fumeiras, rúas, agros e tamén unha lúa xa dormida. No letargo movín os fíos quedos do meu tear harmónico e calado e cobrou nova vida nos meus dedos ao sentirse querido e agarimado. Tecín e destecín febres e febras para deixar o teu nome na súa urde, pendurada para sempre nunha tea, e será para o meu ser esa cadea que a miña man a túa tenra xungue, sen que nada ou ninguén poida rompela. Aquí remata a miña lectura. Grazas por escoitar.